A Xunta de Galicia cofinanciará as obras da Praza de Abastos número 1 de Ourense para reactivar a actividade nesta infraestructura estratéxica, coas máximas garantías para comerciantes, veciños, concello e a propia cidade. Deste xeito, o Goberno autonómico contribuirá a facilitar e realizar nas mellores condicións o traslado dos comerciantes dende a súa actual ubicación provisional na Alameda e dar continuidade ao seu compromiso para retomar a actividade no mercado. Para poder avanzar nesta folla de ruta, o Goberno galego incide na necesidade de axilizar o máximo posible a entrega e recepción das obras que se están a realizar no interior e exterior do mercado. Nesta cuestión traballa o Concello de Ourense e é fundamental para que os técnicos dos gobernos municipal e autonómico, así como dos propios praceiros, poidan rematar de perfilar o cronograma das actuacións e orzamentos necesarios e acometer a seguinte fase da obra, que debe culminar co traslado dos praceiros ao edificio histórico. Dentro desa vontade de colaboración institucional da Xunta tamén se enmarca a elaboración do plan funcional, financiado polo Executivo Autonómico e xa rematado e entregado, en menos dun mes, prazo estipulado cando se asinou o convenio para a súa elaboración o pasado 3 de xullo, tras ser aprobado polos praceiros. Este documento foi clave para poder avanzar no proceso.